cercherò. Adesso c'è io come tavolo sonista. Ovviamente ricordare che c'è Atlantico che sta sempre a tenersi a funzionare. Insomma, accredita ai gli... Por iso este plan estratégico non podía ignorar os objetivos que a Galicia da próxima década está perseguindo. Este ha de ser un Xacobeo verde, un Xacobeo innovador, un Xacobeo familiar e un Xacobeo mozo. Xacobeo verde, comprometido coa súa autenticidade, é dicir, con aquilo que nos identifica, os camiños, a paisaxe, o patrimonio, a gastronomía propia. En este sentido, a sustentabilidade e a calidade deben ser objetivos irrenunciables para que tanto os galegos como os visitantes se sumen ao cuidado e a promoción dos bens culturais e, por suposto, dos bens paisaxísticos e dos propios camiños. Tamén será un Xacobeo innovador, innovador capaz de promocionar unha Galicia cada vez máis tecnolóxica, unha Galicia máis digital, máis comprometida cos sectores emerxentes. Pero será un Xacobeo familiar que conxuga os intereses e as visións de todas as xeracións e tamén de todos os colectivos, garantindo que sexa accesible a todos con independencia da idade, da situación ou do lugar no que se viva. E, por último, un Xacobeo mozo. Non en van, despois dun longo período de ausencia, os seguintes anos santos, comenzando polo 21, teñen que ser unha oportunidade para que moito dos mozos que nunca o fixeron desfruten esa experiencia, pero tamén para que fagan as achegas da Galicia que ven, da Galicia da próxima década, da Galicia do futuro. Amigos e amigas, ao longo de toda esta intervención centrámonos no que a nós máis nos importa, que Galicia comence dende xa mesmo a sentir os efectos do Xacobeo, preservando o seu espírito sempre, facendo que perdure cando remate o Xacobeo 2032 e que perdure con máis éxito que nunca. Pero non quixera rematar sin subliñar unha responsabilidade que vai máis aló do ámbito autonómico e que nos convoca a nivel nacional e europeo. 2021 é unha fecha ilusionante. Ilusionante para nosotros, los gallegos, pero tamén para nosotros, los españoles, e para nosotros, los europeos. Gracias a unha galleguidade entendida como puente hacia todas as demás culturas, que se pone de manifiesto en pocos lugares, como en los caminos de Santiago, Galicia es destino y origen de la gran idea que es Europa. O máis importante é que isto non é un proxecto para un ano illado. Non se limita a 12 meses. É un plan que comeza dende este momento, que se incorpora os hitos que acabo de mencionar executados no ano 2017, no ano 2018, cun orzamento que nos compromete dende hoxe ata o ano 2022 e cun horizonte que mira o ano 2027 e o ano 2032, que son os seguintes anos santos. Tras 11 anos sen haber ano santo, celebraremos nos próximos 11 anos 3 anos santos. Esta circunstancia é unha oportunidade que tardará en volver a repetirse e que levamos 11 anos esperando por ela. E por iso convido a todos os galegos a abrir unha era xacobea que nos permita celebrar o Xacobeo nos 5.000 días consecutivos que quedan ata o ano 2030.